Bo día a todos e a todas. Nesta primeira mesa imos a participar, son Marcos Cal, activista que dice membro de Podemos e tamén membro da coordinadora de María Pontevedra. María, estamos por aquí, que estamos en outra orde. Claudia Delso, que é concelleira da Coruña de María Atlántica, responsable de participación como cidade. Josito, José Manuel Pérez Afonso, activista 15M en Lugo, membro de Podemos. Despois temos a María Jo Bóveda, arqueóloga e membro de Compostela Berta, compañera de Podemos tamén. E a Toni Lodeiro, promotor de consumo, estilos de vida e economías transformadoras, da revista Opcións. Vou facer unha breve introdución de, como xa comentou Xoán, o importante que é a dignificación deste espacio, un espacio que no que todo este proceso desde 15 más institucións foi moi, moi importante. Por aquí pasaron prácticamente todos os movimentos ponte entre o 15M e este momento no que estamos, donde nestes espacios de unidade de cara ás institucións. Aquí en Pontevedra o 15M tivo unha implantación moi potente, durou moito tempo. Penso que foi un movimento que nos influí moitísimo a todos e a todas as que participamos dele. Houve varios movimentos posteriores que foron moi importantes. Eu, para comenzar e para dar paso aos compañeros e as compañeiras, quero lanzar unha pregunta ao aire, un elemento para o debate, que son as contradiccións que nos fan a todos este paso dos movimentos, onde nos representamos a nos mesmos, os espacios institucionais, onde temos que delegar certas responsabilidades a certos espacios. Xa sin máis, dou paso a Claudia Delso para que faga a súa intervención. Bueno, moi ben. Non contaba con comenzar, pero vamos alá. A mí me gustaría de alguma maneira contextualizar dende que lugar vou a falar, vale? Porque obviamente agora son concelleira, dende fai 9 meses, e de alguma maneira falo dende ese lugar, ¿no? dende dentro da institución, pero tamén falo dende un lugar que parte da, pues, dunha experiencia persoal en relación a por que, pues, unha está de novo na cidade na que naceu, unha está participando, pues, dun proceso como é a Marea Atlántica, e tamén, pues, bueno, reflexionando sobre as preguntas que trataban de abrir debate, ¿no? O sea, nese ciclo político 15M e demais, pues, que significa ese ciclo político, pues na biografía, supoño que personal de cada quen. E reflexionando sobre todo iso, para mí o 15M, a verdade é que tampouco foi nada demasiado transcendental na miña vida. Teño que sincerarme nese sentido. Sino que, o 15M de alguma maneira me reactivou, digamos, determinadas sensacións, pois que xa vivira anteriormente, non? Pois nalgúns procesos colectivos, nalgúns espacios sociais, etc. E a cuestión do 15M ou das prazas, digamos que de alguma maneira, baixo de novo o meu prisma persoal, pois o que aconteceu foi que eso se ampliou, que se multiplicou o número de persoas que de repente, pois, participaron ou nos xuntamos de alguma maneira, pois nas prazas, non? Eu circunstancialmente nese momento do 15M e das prazas, pois estaba en Barcelona e me estaba mudando de volta a Galicia. Entón, de alguma maneira, pois nun coche cheo de cousas, non? Dunha mudanza de vida, pasei polas distintas prazas, pois de Barcelona, de Madrid e de Compostela, non? E ibas vendo de alguma maneira a evolución, non? A espontaneidade do principio, desta cousa de, bueno, non sabíamos moi ben o que estaba pasando, de Madrid, digamos, toda a cuestión xa organizativa e con espacios completamente determinados e a estructura, e despois tamén, pois, digamos, a decadencia, non, de todo iso, e o momento posterior. Entón, de alguma maneira, bueno, pois, nestes días e tamén nestas últimas semanas, e sobre todo tamén na experiencia da institución, pois reflexiona sobre que había en todo iso, non? E para mí en todo iso, e en xeral hai, pois, hai afecto, hai relacións persoais que se establecen, e hai, de alguma maneira, bueno, pois, unha cuestión de deixarte tamén afectar polos outros e poñer en relación, pois, as túas propias, pois, éticas, políticas e coherencias persoais, non?
Hay un texto, ¿no?, que leí recientemente y que decía algo muy concreto, ¿no?, y que o coloco tamén no debate. Si temos relacións de merda, non podemos sino facer políticas de merda. Creo que é bastante gráfica, non, a frase. E creo que é interesante reflexionar sobre o que iso significa. É dicir, podemos ter moi claro, non, teóricamente, o que queremos facer e o que significa todo este ciclo político, pero se realmente non o entendemos e non o encarnamos no día a día e en todos os... e nestes espacios, nos espacios do afora, nas nosas propias vidas, pois realmente tampouco estaremos cambiando nada. Estaremos xerando, sí, uns relatos políticos e uns discursos políticos moi potentes e que funcionan, pero realmente non estaremos cambiando finalmente as nosas vidas, ¿no?, e tamén as institucións dende dentro. Eu sinto a necesidade de que saíamos, o sea, que desbordemos este tipo de espacios, sinto a necesidade de que desbordemos os movimentos, sinto a necesidade de que desbordemos a institución, sinto a necesidade de que desbordemos tamén o afora, é dicir, que deixemos de sentirnos tan especiais, tanto as que estamos dentro da institución como as que estamos nos movimentos. Creo que todo o que estamos facendo e todo o que está pasando, pues eso, non é nada novo, non é fácil, non é fácil, é difícil e é moi complexo, e creo que é moi importante que falemos da complexidade, creo que é moi importante que falemos das cousas que estamos facendo mal. Estamos facendo mal perder a relación coas nosas vidas, entregarnos dunha maneira tan sobrenatural, tan de superhéroes, e non somos superhéroes, somos persoas. E de novo volvo persoal, ¿no? O sea, se eu me enfermei a semana pasada e me alegro de terme enfermado, me alegro de terme manifestado humana, ¿no? Creo que temos tamén que pensar que realmente non vamos a cambiarlo todo, pero sí que estamos cambiando cousas e que os cambios tamén son importantes no simbólico, nos cambios pequenos. Creo que é importante que pensemos en distintos planos e que non, de novo, non redundemos demasiado en nos mesmos e na meta política que estamos xenerando alrededor de todo este proceso. E creo que é moi importante que coloquemos determinadas palabras, non? Como é, por exemplo, a xestión. A xestión de todas estas políticas, e que reflexionemos, encarnemos o que significa xestionar, que é, bueno, pues sí, hai unha serie de decisións que tomar, pero entre a decisión tomada e a materialización da decisión hai todo un proceso de xestionar a cosa, e nese xestionar a cosa perdemos tamén a incoherencia e perdemos a, bueno, pues todo eso que nos propuxo facer e bueno, e de alguma maneira me pregunto que o que nos interpelou de alguma maneira para estar onde estamos e que o que nos interpela en xeral na vida, é dicir, creo que, por exemplo, falábamos agora fora e xa remato dentro dese deixar de falar de nos mesmos e de pensarnos a nos mesmos, alguén decía que o seu termómetro neste ciclo político era a súa nai. E creo que é moi representativo, ¿no? É algo que tamén como... Creo de verdade que os termómetros deben ser as nais, as avoas e a xente realmente do común, que ten ese sentido común, non teorizado, pero que ten a propia vida, non, posta a disposición e que tamén está testeando e validando pois esas políticas que estamos facendo e creo que é interesante de alguma maneira, pois tamén, bueno, poñer sobre a mesa as nais, as avoas e as persoas un pouco do común como termómetros deste ciclo político. Boas, que tal? Eu chamo-me Josito, chamo-me José Manuel Pérez Afonso, pero meu nome de guerra é Josito. Trouxe un par de notas porque non quería centrarme en todo anécdotas persoais, porque eu son moi de chiste fácil e moi de chiste malo,
y podría estar aquí contando contos sobre las mil anécdotas que surgieron en las rúas, que seguro que todos tenemos mil y una, pero quería aparecer un poco más serio. Entonces, quería reflexionar cómo es o paso, o por lo menos o que a mí me produce, o que a mí me produce o paso das rúas ás institucións. O sea, de feito, trouxe unha pancarta que tiño no garaxe para concienciar os veciños, que dice algo así como que se chegan extraterrestres e pregúntanos polos nosos líderes, case nos a cara de vergoña. Entonces, eu isto acostumaba, perdón, isto acostumaba a leválo, tiñámolo ali colgado na acampada, na rúa, en Lugo, e claro, de vez en cando, ahora, cando te ves nunha labor non institucional, porque eu ainda non exerzo ninguna labor institucional, pero sí que nos estamos a meter nestas lides de construir e de intentar asaltar as institucións, hai demonios internos que afloran e que dicen, oye, pero tú non eras o que venabas ali e decías que... Entonces, hai que un poquinho focalizar o tema de que supongo que dicen, ou polo menos que supón para mí. Eu creo que foi un hito histórico, político e social da nosa historia recente, ¿no? Sí que creo que foi unha reactivación, había moita xente xa na rúa, había moita xente, moitos colectivos traballando, pero foi un despertar. Eu creo que para mí, ou eu vivino así, eu levaba moito tempo pataleando, protestando, na miña casa chamábame Josito Hoja de Reclamación. Sí, é verdade. Pero entonces claro, de repente en Lugo atopei un grupo de xente que tiñamos, ainda que éramos moi distinta procedencia social, ideolóxica, de repente conectábamos en certas cousas que no que queríamos o básico. Pues, oye, pero eu creo que isto non pode ser así, temos que protestar, non podemos consentir que os políticos, non podemos, os políticos, es como... non podemos consentir que se siga dilapidando o estado de benestar, que se lle dé dinheiro aos bancos e que nos, as familias, sigamos a pasalo mal. Xurdiron cousas. E a partir de aí construíuse. E iso me pareceu enormemente grande. Porque de repente eu en Lugo, que no sector do social somos un pouco endogámicos, ou eu vexo así, ao final somos as mesmas caras sempre nos mesmos sitios, comentando as mesmas frases pero con diferentes xerseis dependendo do día, de repente empezou a aparecer moita xente distinta, moita xente diferente, e moitas veces era moi gracioso ver compartir a grupos que se autodenominaban a esquerda radical galega lucense, ao lado do antigo, viño comentando no coche dun antigo alcalde de Lugo, que tamén é bastante radical en outro senso, e os dous aí pasando por mí, toma, fala tú, e era como, de repente compartimos cousas sendo tan diferentes, e eso me pareceu moi importante centrarnos nas cuestións básicas, ser capaces de construir a partir desas eivas que veíamos nun sistema que xa non satisfacía as necesidades das familias, dos fillos, das nais, dos avós. O sea, foi, para min foi o mellor, a min ensinoume moito a escoitar. Eu son moito de falar, xa vos daré problema da mesa, e Marcos, por favor, cando teña que parar, me dices, porque senón me arranco e non paro. Pero eu son moito de falar, eu son moito de tirar pa diante. De feito, en Lugo, cando estaban convocadas todas as manifas do 15M, había xa un mapa por aí rolando por internet, non había en Lugo. E eu estaba dicindo a xente, pero vamos a ver, pero como vai ser Lugo? O único que non artellemos unha manifestación. Ay, mira, eu traigo a 10 veciños, a miña mãe, a meu pai, non sei que tal, xa somos 15. Con que traigamos a 10 cada un, xa somos 150, veña. E ao final fíxose, e dai me sorprendeu. Hai xente que agora comparto tempo, comparto loita, e é unha alegría haber podido atopar xente que en principio non ibas a atopar porque querías tan diferente, e sin embargo te uniu esta loita, estas ganas de mudar as cousas. Entón,
mí o meu maior medo é como os partidos cunha vertente social queren articular ou ser os herdeiros destes movimentos das rúas, non? E eu digo estando en Podemos, eh? O sea, pero vou explicar. Eu creo que o 15M supuxo a reclamación ou como expresalo. A miña parella ten un poema que me gusta moito e que se titula, como hai que entender aquí o título, Oco non reclamado. E eu creo que ese foi o que cambiou. De repente, a xente, a poboación, ve un oco non reclamado a toda agora na política, no social, non? Hai un sitio aí, difuso, que non está ben situado toda agora, pero que queremos instalarnos aí. Hai un equilibrio diferente. Entón, eu vexo que eso é o que debe cambiar, o que debe acontecer. Os partidos con vocación social, os partidos do cambio, ou os partidos que tradicionalmente se consideran os representantes da cidadanía, sempre tenden a reclamar o espírito do 15M, o espírito das prazas. E creo que non pode ser así. E non pode ser así porque o hueco ese non reclamado, ou para min supuña, que tiña que haber un equilibrio. Tiña que haber unha posta en escena da rúa. A rúa ten que poder reclamar e dicirlle as institucións que non son eles que nos teñen que tomar as decisións. Que as institucións están aí. Son outro hueco. Xa está situado. Xa está delimitado. Teñen unhas normas de xogo. Un campo de fútbol ben delimitado. O de baloncesto, o de voleibol, que me gusta máis. Pero ahora hai outro contrapeso que exixe que a toma de decisión se faga de outro xeito. E entón, por eso non, as novas forzas non poden fagocitar ese espírito e deixalo sin representación na rúa. Eu creo que ten que, precisamente, para ser herdeiros dese espírito do 15M, facilitar os espacios de encontro para que a cidadanía, para que o músculo social, para que as diferentes xentes que se queiran xuntar por unha reclamación poidan ter un hueco e exixirlle ás institucións o que teñen que facer. O que teñen que facer para nós. Ahora, claro, cando digo estas cousas, agora é cando digo, pero para nós, como xa estou neste lío, agora cando digo nós, de quen falo? Falo de nós o músculo social ou falo de nós o partido? Entonces, aí está a gran contradición que me xude na cabeza todos os días. Pero o que máis me gustou foi, e aquí xa entro no persoal, foi o cambio de chip que tivemos un día na acampada. Eu recordo perfectamente o día que decidín marchar da acampada do 15M en Lugo. Foi cando un compañeiro, Pepe, de repente estábamos nunha asamblea, levantouse e dixo: canseime de protestar. E marchou. Así, casi o día. Eu chameino porque é amigo. Sí, pero que faz? Como te fuches así diante de todo o mundo? Tú que eres un referente da noita. E me dixo, no, eu canseime de protestar. Agora quero construir. Agora quero dar un paso máis adiante. E dixo, tate. Pois se ve. El que máis listo, pois é verdade, señor. E por eso me metí nestas lides. Por eso, cando Marcos presentaba Josito o 15M de Lugo, membro de Podemos, pois por eso decidí dar un paso adiante. Porque o que decías das máis me pareceu moi interesante. Por primeira vez en toda a miña vida, a miña mãe veu unha manifestación no 15M. A miña abuela tamén. O sea, de súpeto xente que me dice: non te metas en líos, Josito, que sempre estás aí a protestar, sempre estás. De repente, apoiaban esas loitas. De repente, estaban aí ao teu lado. Que cambiou? Me pareceu moi importante. Ahora tamén me apoian, eh? Tamén me apoian. Pero, sobre todo, me gustou eso, a capacidade de construcción, a capacidade de saber colaborar desde sitios tan diferentes, desde visións
somos tan diferentes, que supemos construir cosas. Trouxen un par de revistas que facíamos ali na acampada, nosotros sí, como teño moitas repes, trouxenas por si alguén as quere levar para casa, trouxen aquí para pa deixarlas e que as deixades. Hai tolerías varias. Entonces, me gustou ese momento de organización, de que a xente, a pesar das diferencias, se poido xestionar. E por eso creo que é importante que os partidos, que as institucións deixen ese hueco e ese contrapeso que eu creo indispensable para seguir medrando. Pues... Era verdad que eu falo moito. Sí, pues, xa te dixen que me cortaba. A verdade é que non hai moito máis que engadir, estou moi de acordo con o que acaban de comentar tanto eu como ela. Realmente, eu son un desos extraterrestres, xa coñezo os líderes, porque estou un pouco aterrizada sin saber moi ben de que vos iba a contar. E agora menos, porque parte das cousas que quería decir xa as contaron eles. Eu hasta onte pensaba que iba a falar en feminismo, entonces ahora estou aquí, hola, acabo de chegar aquí al 15M. Estive pensando, non moito rato, porque a verdad, empecé a pensar que tiña que dormir, despois de levantarme temprano, entras no coche, falas coa xente, líaste, ao final non pensei moito que vos quería contar, que vos quería decir, pensei en falar un pouco da miña experiencia, realmente unha experiencia vital que empeza moito antes do 15M. E que do 15M forma parte, que tamén, sí, é un hito para moita xente, pero realmente creo que é parte dunha escalada que nos leva a donde estamos. Entón, empecé a pensar, en tempos pretéritos, que despois de todo é o meu traballo, pensé como cheguei aquí, en que momento empecé a estar nas prazas, realmente. Realmente foi a través da loita estudiantil, xa no instituto. A mí pillaronme os coletazos do movimento anti-OTAN cando estaba no instituto. Despois chegaron toda a movilización daquela que bella son da LOXE, creo recordar que era, toda a xente que saímos a rúa, que estábamos completamente en contra, unha movilización brutal, que a maior parte dos que estáis aquí seguro que non recordades nada, porque como moito estaríais en primaria. Todo eso tivo un final brusco e desagradable para a maior parte da xente que estábamos nas rúas, porque de repente hubo un estrano pacto, non entre cúpulas, sino entre persoas que apenas si aparecían nas movilizacións, que chegaron a acordos compartidos, foi unha gran vendida. Eso para moita xente da miña xeración e aledaños, foi o primeiro gran mazazo. Unha desmovilización brutal, chegamos á universidade pouco tempo despois con eso nas espaldas, eso fixo que fóramos moi pouco receptivos, na maior parte de nós, a tratar cos partidos tradicionais, había un certo resentamento, seguimos organizándonos, está de daquelas, seguro que a moitos usoan, os CAF, a Cea de Santiago, esos movimentos que sí que continuaban, que continuaron dentro da universidade, pero a única oportunidade que tiñas en aquel momento era achegarte un partido, vamos a chamarte tradicional, quedarte nos aledaños, ou traballar pola túa conta con escaso, segura, con nulo éxito. Pese a todo, sigues traballando, sigues tirando para adiante, empezas a ir a manifestaciones, rematas a carreira, os que non tiñamos... non nos gustaba moito organizarnos, porque vamos a ver, aparte de sin mazazo inicial e sen mirar mal os partidos por culpa de como se portaran naquel momento, eu non vou engañar a ninguén, a mí me pasa como a Brasens, a música militar nunca me supo levantar, entonces entrar unha organización botábame moito para atrás, non me podías compartir ya moitas cousas con compañeros, pero non entendía moito as estructuras, o traballo vertical, non acababa de comprendelo, se ir trepando ese curso sonoro de a política, que sigue sendo, a pesar dos novos modos. Entón, acabas meténdote en todo canto saleo, montase polo mundo,
acabas trabajando, pues eso, compañeras entraron en un mundo feminista, de la forma de canalizar todas esas inquietudes, en un mundo sindical, afilié en un sindicato, a pesar de que soy autónoma, pasé de becaria autónoma de forma casi inmediata, e moitos da miña xeración pasoulles, e moitas pasoulles o mesmo. Chega un momento en que para min é previo 15M hai un gran revulsivo que son as manifestaciones pola guerra, en contra da guerra. Eso sí que xerou un sacar a miña abuela, non iba ás manifestacións, pero estaba en contra, pero a miña tía, que de misa diaria, estaba na manifestación. Eso era increíble. E ali empezou a xestarse un ambiente que despois, ese ambiente, podimos velo realmente focalizado nas plazas. Esa xente, moitos non estiveron ali, pero todos simpatizaban co movimento, sentíanse reflexados. Foi todo o que nos levou a acabar en esas plazas. Xente, eu recoñezo que viví con unha sensación bastante bipolar o 15M. Por un lado, sabía que acabaría sendo catastrófico e que non iríamos a ningún lado. Por outro lado, con grandes expectativas, con moita emoción, con moita esperanza, e ali chegamos todo tipo de xente, os que viñamos rebotados, xente que traballaba en partidos, xente que non, xente que sí, xente que odiaba a política, e xestouse algo moi interesante, que é a necesidade de facer cousas xuntos, de movernos, de buscar puntos comunes de unión con outra xente que igual non tes ningún outro. E despois xente que tiña a esperanza de que a través de un movimento tan plural as súas ideas poderan facerse oír. Xente que tiña, pues, eu recuerdo, aquelas asambleas abertas na que a xente falaba as súas preocupacións, pues, aí chegaba xente que quería falar pues, desde temas tan loables como a defensa do mundo animal, que normalmente tes moitísima máis xente que te poda apoyar, pues, o xente que chegaba con temas de homeopatía, reiki, o que obviamente lle apetecera en cada momento. Entón, esa pluralidade, ese lugar onde contar a tua vida, contar as túas cousas, falar coa xente, esa horizontalidade que, ta que carecen os partidos, permitió que moita xente estivera interesada en empezar a moverse, en que chamamentos que antes eran partidarios, de repente se fixeran plurais, e que a xente empezara a moverse por determinadas cousas. Acabou 15M, non todo o mundo marchou porque estaba farto de protestar e quería empezar a facer cousas, outra xente sencillamente foi apagándose, pero a aparición de Podemos sí que foi un gran revulsivo. Xente que estaba ali de repente veuse reflexada, xente que simpatizou veuse reflexada. Partidos que sempre tiveron realmente no seu ideario, o mesmo ideario que agora nos utilizamos como bandera, falo nos porque eu estou en Podemos con Josito, pero esas causas comuns que temos todos, que van máis alá da defensa dunha insignia, unha bandera, un partido, fai que teñamos moitas cosas por as que lutar, e teñamos a necesidade de facelo nos lugares adecuados, porque desde as prazas non te escoitan. Escoitan os teus berros ao fondo, pero non molestas. En cambio, na institución sí que molestas e moito. É ali onde de repente temos que empezar a traballar. E ali onde empezan os problemas, realmente, porque eu tampouco estou en ninguna institución, pero bueno, realmente xa sí que estás, porque un partido, o que antes te daba un pouco de grimilla de cando estabas aí no establishment e te ibas metendo nos diferentes lugares do partido, pois eu estou no CCM de Compostela, agora estou na coordinadora de Compostela Aberta, é dicir, son todo eso que non me gustaba. Entonces é un pouco bipolar a situación na que te atopas de repente, como a min, na que se atopa moita xente, en como te miran. Se ti decías que ti que defendías que a política non, ti que decías que os partidos, e donde estás que agora, o sea, que resulta moi difícil explicarlo, e sobre todo explicarmo a parte máis dura. Entón, que estou empezando, estou intentando conseguir falar máis que Josito, estou aí traballando duramente. Que podemos facer agora? Porque agora somos moitos, plurais, con moitas inquedanzas, con moitas cousas que facer, temos canles a través de facelo, naceu Podemos, naceron, surdiron as mareas, surdiron esas plataformas en común que son as forzas municipalistas, nas que se canaliza tantas cousas tan necesarias dentro dos municipios. O sea,
¿qué facemos agora? Porque que pasa? Agora empezamos desencantos. Estou como en aquel momento cando estábamos nas loitas da Lorxe e atopamos co desencanto. Que vai pasar? A xente vai sentirse frustrada porque nos estamos dentro, estamos no régimen. Vamos a acabar sendo os que pacten, os que traicionen. É moi difícil xestionar todo eso porque hai xente que chegou coas súas inquedanzas, coas súas problemas. Eu estou pensando moita xente que xa chegou ao círculo de cando se formou, que xa estaba nas plazas e despois xa chegou ao círculo de Compostela, con unhas inquedanzas pequenas. Por exemplo, como lle explicas a unha persona vegana que cree na loita por cambiar as cousas para a defensa da ultranza do mundo do animalismo? Como lle explicas que todo o mundo non lle vas a convencer que vai seguir comendo carne? Hai xente que, de verdade, que pasa unha anécdota estúpida, hai xente que se rebota porque non entende como non estamos loitando, porque é unha necesidade para él esta, para mí tamén, non tan profunda como para a xente vegana. Se sente traicionado cando ti non levas eso no teu ideario político, cando non levas nun programa, cando non dices vais a acabar a comer carne, dilla aquí en Galicia, acabou xa matar zanenos. O sea, é imposible, pero a xente sente-se traicionada. Pon un exemplo doado de entender, pero hai tantísimas cousas, tantas pequenas cousas que vamos a ir traicionando polo camiño, que estamos en ese momento e non sei como vamos a sair de aí, porque a verdade é tremendamente difícil. Entón, para resumir e non liaros máis, eu creo que nestes momentos temos que saber como manter esa sensibilidade cara ao minoritario, cara todas e cada unhas persoas que nos están levando cara as institucións, que nos están obrigando a estar dentro delas, que queren que estemos aí porque é necesario, porque se nos necesita, ao tempo que necesitamos a esas grandes maiorías que son as que van permitir que entremos aí. O sea, como conxugar o minoritario e o maioritario? Como vamos a facelo? Eu non o sei, creo que vamos a necesitar moita axuda. Nada máis. Que o 15M o que conseguiu foi esa esquerda que non nos sentíamos identificada con esa esquerda institucionalizada da que falaba Mariajo, se sumase toda esa xente nova que decíades, que nos aportase cousas novas, nos axudase a dar ese salto que xa queríamos dar e non acabábamos de dar, de sair de varios defectos clásicos. Un defecto clásico de esquerda é ser moi identitaria. Entón chega o 15M e di: non somos nin de esquerdas nin de dereitas, e apetamos. Entón, estábamos, como que non somos? Ao comezo, a quen non lle, que levante a man, a quen non lle puxa a defensiva iso, quen xa estaba mobilizado, mobilizada previamente. Pois un éxito era sair das identidades fortes, ter unha identidade máis aberta. Outro éxito, que está máis relacionado, era menos dogmatismo, máis flexibilidade. Usar a publicidade, as redes sociais, a imaxe, mecanismos de marketing, facer un programa de televisión, primeiro programas de televisión, pois como este de La Tuerca, etcétera, etcétera, e logo sair nos medios de comunicación de masa, sair nas tertulias, sair en La Sexta Noche, ata sair en El Hormiguero, se fai falta. Rachar co dogmatismo, cousas que nos axudou este cambio de ciclo a superar unha esquerda que xa quería sair de certas dinámicas, a acabar de superadas. Que outra cousa nos aportou? Nos aportou ese éxito. Isto foi nos dando éxito, e o éxito foi nos dando fe, foi nos dando confianza, e nos deu un pouco de ambición, de ostra, podemos gañar, veña, vamos gañar, quer dizer, vamos conquistar terreos de reto, de sair do reto privado, de esa marginalidade, ás veces acomodada na que estábamos ben, pois o máximo que aspirábamos era pois a, non sei, conseguironse retos grandes nesa época máis de estar cara dentro, unha marginalidade, montáronse, estase unha banca ética como Fiare, que agora xa está a sair, cooperativas de enerxía eléctrica como Son Energía, que xa ten máis de 30.000 contratos de enerxía, en banca ética entre Triodos e Fiare xa hai casi 200.000 persoas, hai un proceso de acumulación de forza en proxectos comunitarios, en proxectos en centros sociais, en proxectos, digamos, propios, pero agora hai un reto, non só queremos construir medios de comunicación alternativos, non só queremos construir unha banca ética que sirva de exemplo, tamén queremos pararlle os pés á banca, cos desafiuzamentos, queremos pararlle os pés
as compañías eléctricas que queremos democratizar as televisións públicas, por exemplo, ¿no? Danos esa ambición que nos saca a marginalidade. Ese éxito fainos madurar, porque claro, é moi relativamente fácil, ten as súas incomodidades, pero é relativamente fácil estar nunha praza e decir non somos mercancía máis de políticos e banqueiros ou non nos representan. Cando vemos que vamos collendo éxito, de aí pasamos dese non, non somos mercancía, non nos representan, pasamos a ese sí, a ese sí se puede, ou a ese podemos, que é unha afirmación, ou ese gañemos, non? Porque a, o inicio do movimento municipalista, que agora é Barcelona en Común, chamábase Guañem, e a partir de aí comenzaronse a reproducir gañemos. Saímos desa eterna derrota a unha sensación de victoria. Eso implica moitos cambios, que implica moita madurez. Non é o mesmo decir que xente sen casas, casas sen xente, como se entende, ou incluso ocupar vivendas, que é un risco, que é un reto, non é o mesmo que terse que facer unha ILP, como fixa a plataforma afectadas pola hipoteca, e xuntar 1 millón de sinaturas, non é o mismo que ter que ir ao Parlamento Español a defendelo, eso impón bastante máis, non é o mesmo que terse que xuntar con directores de banca a negociar a cesión de vivendas vacías, non é o mesmo que redactar unha ILP con todo o coñecemento técnico e xurídico que iso require. Quero dicir, a cousa vaise complexizando, aquí aparecen as contradiccións. E aquí vamos atopando límites. Mantemos algo desa esencia punk, que esa esencia rebelde, dese espírito da protesta, dese espírito máis adolescente, que ten cousas boas, porque ten esa frescura de cada colau lle poida chamar criminal ao banqueiro, ao representante da banca, no Congreso dos Deputados, pero vamos poñendo esa madurez de asumir retos maiores. E aquí atopámonos cun teito de vidro no que o movimento, por exemplo, antidesafiuzamento se decata de que coa protesta non chegaba, coa proposta tampouco, porque hai unhas leis que non damos cambiado. Entón, chegan esas afirmacións máis ambiciosas aínda, que son converter a indignación en poder político, que era un dos objetivos, por exemplo, do nacemento de Podemos ou das candidaturas municipalistas, ou esa aquela frase de Pablo Iglesias cando di non quero ver a Ada Colau chamándolle criminal ao banqueiro, non sei se viña así, decía quero ver a Ada Colau de ministra de vivenda. Pero claro, aquí chegamos a gañar e aquí veñen todas as dificultades e todas as contradicións de estar en minoría parlamentaria, ter unha sociedade que non está abondo concienciada, por exemplo, todas as persoas que teñen un segundo piso en propiedade para que lle subas o IBI aos pisos baleiros, explica yo ti a miña nai, o que falaba de a miña nai, explica a miña nai que ten un piso ou que aluga, que aforrou moito para telo como eso, que lleva a subir o IBI aos pisos baleiros, quero dicir, atopámonos cun montón de contradiccións, con que chegamos ás institucións e hai altos cargos cobrando 100.000 pavos, que teñen contratos blindados, que non tens nada que facer, quero dicir, mil e unha contradiccións, que estamos en dormir pola noite, as persoas que están na institución, refírome, que están cansas, que se enferman, que non dan, moitas contradiccións, entón, como un pouco este de onde vimos e a onde vamos, non? Vimos das frases as institucións, que é un título moi bonito, porque ademais pareceme que dá esa sensación de unidade, non? Os movimentos sociais e este movimento político que estamos a construir, de alguma maneira, cada quen dentro do seu rol, é unha unidade, un movimento que, en diferentes roles, quere cambiar as cousas. Entón, penso que hai algo bo neso das prazas, nesa rebeldía, nesa protesta, nese sentimento utópico, algo que non debemos perder, porque eso que nos dá ese espírito de non acomodarnos, non institucionalizarnos, que é o que lle pasou a esa esquerda da que ti falabas, pero tamén hai algo que temos que aprender, e que ese éxito de chegar ás institucións tamén nos aporta esa madurez, esa comprensión de que a realidade é moi difícil, cambiar as cousas é super complicado, que nos axuda a perder ese dogmatismo, esas lacras da esquerda que son ese dogmatismo, ese victimismo de o povo é unha víctima e os gobernantes son moi malos, cando os gobernantes son os nosos amigos, que os que nos vamos a tomar copas ou a dar un paseo despois de que están estresadísimos e non han cambiado, vemos que se cada os gobernantes non son tan malos, se cada é moi difícil desarmar iso, entón eso nos dá unha flexibilidade, unha comprensión, unha madurez que simboliza, eu teño apuntado, o a aperta de David Fernández da CUP con Artur Mas, que para mí foi un xesto moi bonito, ¿no? Porque representa a madurez dunha persoa da que non se pode duvidar da súa coherencia, do seu compromiso,
pero como lle fai madurar a chegar a ese rol no que ten que dialogar co outro, ten que ver a outro, ten que escoitar a outro e ten que apertarse co outro para chegar a objetivos políticos en común. En concreto a mí, que aposta desa esquerda vaya pola cuestión nacional e non por unha cuestión máis social, non é que me guste en sí, digamos, ese por que se deu esa aperta, pero si sí ese xesto do encontro, da apertura, do diálogo desa esquerda que madura. A vez, penso que temos que integrar esas dúas esencias, esa esencia rebelde protestona con esa esencia constructiva e dialogante, penso que aí temos que integrala, e que as plazas e as institucións nos dan cosas que é bon que integremos. Esto me rollando moito, teño que cortar. Vale, penso que é bon que manteñamos esa tamén que non confundamos, é que é bon que haxa prazas, é bon que haxa xente nas institucións, é que son roles diferentes. As persoas que están nas institucións, para que non lles afogue a dinámica e as presións do día a día, de ter que cadrar orzamentos, de ter que apagar mil e un lumes, de ter que conseguir que o lixo se siga recollendo, de ter as presións da concesionaria do lixo, precisan eses lobbies, ese outro lobby, que somos as persoas que non estamos dentro das institucións, pero que estamos desde fora dicindo hai que meter isto na xenda, hai que cambiar por aquí, aquí non chegamos, etc. Pero non, nesa sensación antiga que tiñamos de insultar, non somos mercancía en mans de políticos, como se o político fose un insulto, cunha actitude comprensiva, cariñosa, porque vemos as dificultades que padecen, toda a boa intención que teñen, pero tamén cunha actitude de presión, un intercambio de roles. En cambio, esta institución teñense que encargar eso de que o lixo se siga recollendo, de que se cadren as contas, etc. etc. Entón, eu penso que a mí me dá claridade esa complementariedade de roles. Por exemplo, eu, desde a organización que traballo, que facemos hai tempo divulgación de prácticas alternativas de consumo, etc., agora colaboramos con algún concello no apoio a desenvolver políticas públicas de consumo responsable, de economía solidaria, etc. E cando tes diálogos con persoas amigas que agora están no concello, che din, joe, que non chegamos e que me sabe moi mal, e ti lle dis, bueno, ti tranquila, o teu rol, pois xa non fai falta que te sinta responsable, o teu rol é facer o que poidas, e cadrar as contas, e decirme que non, e o meu rol é presionarte, insistirte, intentar meter os meus temas na xenda, intentar facer que a cousa avance. Porque digamos que a xente que está nas institucións parece que contaba un xornalista dun medio crítico que lle decía cando entrou Barcelona en Comú, lle decía unha nova concelleira, lle decía agora temos vos que dar caña a vos, e decía menos mal que estades para darnos caña, porque senón perdemos nese mar. Para rematar, penso eso, que asumir éxito, asumir responsabilidades nos dá madurez. Por exemplo, eso pasa no tema do consumo. Vimos desa tradición na que as persoas consumidoras reivindicamos dereitos ofendidas frente ás empresas. Os de Movistar son uns cabróns, querenme roubar, etc. etc. Pero cando somos nosos amigos, coñecidos, persoas cercanas ás que se poñen a producir, por exemplo, en ecolóxico, ves que se teñen que vender máis caro porque non chegan, que ás veces non chegan a tempo, que o producto non está en todo bon estado, pero cando te achegas a esa outra realidade, cando escoitas a outro, xa pasas da protesta, da exixencia do consumidor indignado a certa comprensión. Entón, eso faiche madurar. Entón, eso na agricultura, digamos, a proposta que sae desa comprensión se chama o modelo ARCO, agricultura de responsabilidade compartida, unha responsabilidade compartida entre persoas productoras e persoas consumidoras. E pensaba eu que entre as prazas e as institucións podíamos falar algo así como do modelo porco. Política de responsabilidade compartida. O que non elimina o conflito, non elimina a tensión, non elimina que o papel das persoas que estamos fora das institucións sexa presionar, pero que o papel das persoas que están nas institucións sexa outra, pero esa responsabilidade compartida nos dá esa comprensión, ese afecto, ese cariño, ese entender que aínda que temos roles separados e as veces poidan ir en contradición, é bon e necesario que sexa con comprensión e con cariño e con entender que a vez formamos parte dun mesmo barco. Xa está. Notaba que estaba buscando que mira la organización para iniciar como vamos de tiempo. ¿Qué es eso? No, que no sé, ya que ahora rematamos esta mesa. Entonces, claro.
12 y cuarto. Vale, perfecto. Vale, pues luego se os parece, una vez hecho el análisis de los participantes de las ponencias, voy a intervención de público, alguien que quiera intervir, ampliar un poquillo este análisis, antes de pasar a la última parte, que esas serán los próximos retos. Entonces, si os parece, levantad a man quien quiera hacer una intervención para añadir algo a esta análisis de este proceso, lo que fue 15M, o que fue antes de 15M, o post-15M, y el momento actual. Así que, por favor, levantad más, que aquí estamos en una asamblea, porque todas las caras que veo por ahí son todas las que conozco son gente muy activa, por lo tanto, venga, adelante. Hola, son David Menés de Compostela. Eu tiña unha pregunta, falando do 15M, por que se tardou tanto en chegar do 15M ás institucións? Que nos levou a tardar tres anos e pico? E cal foi o punto de dicir, bueno, pois, como dixo Xito, farteime de protestar agora que mudar as cousas? Vai. Eu te pediría que non dixeras ti o que pensas que... El que la propones la come, ¿no? Vale. Eu particularmente penso que non había un catalizador, un elemento que nos permitiera unir. Non había un partido claramente ou unha proposta política que nos levara a iso. Eu non a tiña, polo menos, foi o meu caso. Entón, coido que a espita de saída ou o grifo que nos permitiu foi, pois, apareceu nas europeas para mí, de Podemos, a que me lo vou a implicarme. Non a votar, porque votar xa votaba, é dicir, esa parte da política que atado nese momento tiñamos, eu dou meu voto, participo, que é moi pobre, pois mudou por... Eu participo, eu fago política. Non dixo que fago por mí. De feito, esa foi a frase que a mí me levou a todo isto, que se ti non faz política, outros farán por ti. Entón, pero esa é a miña opinión. Pero non sei cal era a xente da mesa, cal sería. Bueno, antes de pasar, que estuve moi ben esta mañan, me comentaba Pam que se non nacese Podemos ou as mareas, inventaríamos outra cousa, non? Que estábamos nese momento, que estábamos todos como esperando que nacese algo. Pero bueno, paso por aquí para que comentedes. Sí, eu creo que teria pasado de todas maneiras. Eu simplemente creo que, de novo, por acumulación, o que aconteceu foi que aconteceu en moitos lugares a vez. E iso foi tremendamente positivo. No caso da Marea Atlántica, nos xuntamos, curiosamente e casualmente, moitas persoas diferentes, non? Con algún tipo de relación coa cidade, ben de nacemento, pero tamén, pois, agora mesmo, xente que estamos no concello, somos xente que somos da Coruña, pero que levábamos moitos anos fora da cidade e que non tiñamos maior intención de voltar. E, sin embargo, por alguna cuestión, bueno, persoal, vital, voltas e aí hai algo acontecendo, non? E, de alguna maneira, de novo, algo te interpela para participar. Ben, a mí eso me interpelou algo de compromiso e de corresponsabilizarme coa cidade na que nacín. Non tanto, pois eso, unha cuestión de vincularme ao partido político, sino de vincularme, bueno, de ser corresponsable, bueno, pois eso, co lugar no que eu nacín. Eu tamén voltei a Galicia por un pouco de cabezonería persoal, non? De ver como, pois, en Barcelona todo acontece, non? Ou en Barcelona, moitas galegas e moitos galegos que vivíamos alá comezamos a aprender catalán e non falábamos entre nós en galego, por exemplo. Ben, pois, toma de conciencia e voltas, non? E bueno, e te atopas con que, ben, queres que cousas que viviches por aí polo mundo, por que non poden acontecer na Coruña, non? E a Marea Atlántica nace como unha hipótese, non? De hai vontade de cambio nesta cidade que parece que nunca ou non damos, non? E, bueno, esa hipótese se confirmou. E se confirmou, o sea, tamén eu reivindicaría de alguma maneira o espazo de aprendizaxe de todo isto, non? Creo que non podemos deixar de facernos preguntas constantemente e non sentirnos en posesión nin da verdade nin do método, sino hipóteses, preguntas, contradiccións, e dunha pregunta sacas algunhas conclusións e te fas a seguinte pregunta. Sí, eu creo que xa comentaron varios compañeros e compañeiras. Eu creo que pasamos dun
dun movemento de negación, non? De non queremos, non nos gusta, non somos mercancía, a de repente querer articular algo, querer construir. Entonces yo creo que por eso xurden pues, ciertas cosas que pasan, que todos estos procesos son procesos. Decían ou cantábase en moitas acampadas, en moitas manifestacións, imos despacio porque imos longe. Entón, eu creo que eso é verdade, ou polo menos eu sinto ou vivo así. Que pasa? Que sí que é verdade que últimamente todo é un devenir de cousas importantes, vamos a ritmo de que a actualidade nos marca, que si o asalto ás institucións son frenéticos. Vimos primeiro as candidaturas municipalistas, as europeas, as candidaturas municipalistas, agora as estatais. Aquí nos veñen encima as galegas, quizás algo máis. O sea, temos, eu creo que é unha cuestión de que é normal que leve tempo. Pero me parece moi positivo que a xente vera ese cambio, ese punto de maduración que decía que o compañeiro, de que tomar conciencia e proponer. Hai que proponer e dar un paso adiante. E nese sentido, eu creo que é moi positivo que a xente se anime a ser responsable e a proponer. Pois, eu creo que hai dous factores básicos. Por un lado, os tempos políticos, hai un calendario prefixado que impediu que inicialmente dera tempo a conformarse. Tiña que quedar esboso, tiña que fraguarse as cousas, tiña que pensarse, acabar convertiéndose no que se convertiron. Onte, para facerme unha idea, para colocarme un pouco, porque eu tiña os tempos, pero digo, igual estou equivocada, canto tempo pasou realmente, e fun ao Facebook, con o Facebook de acampada de Compostela, para mirar máis ou menos que pasara. Desde, eu creo que en Compostela realmente o 15 me foi moi pequeniño, pero a cousa consolidouse durante esa primeira semana, máis claramente. Non se parou hasta o 2013, seguía habendo cousas, seguían funcionando cousas, seguían facéndose actos, foi moi rápida a mirada que tiña, pero realmente é o tempo de fraguar. Chegaron unha consulta electoral, era moi cedo para non facer nada en ese mismo ano 2011. Tiñamos recorde que os rodados municipais ali, non daba tempo. Entón, hubo que deixar pasar, hubo con actos de facer partidos, non gustaron, ou realmente non sei que pasou, pero non callaron, a xente non acabou de velos, hasta que chegou algo que realmente sí que foi capaz de encaixar, porque se quería hasta o punto de conseguir que partidos que facían que con ideas similares tamén colleran a mesma carrerilla, fóramos todos aquí no caso de Galicia, pues, todos na mesma senda. Eso por un lado. Por outro lado, hai outra cosa que me pregunto moitas veces, que eu creo que foi un erro do sistema, un gran error do capital, ter tanta xente válida no paro. Había demasiada xente, demasiadas boas ideas, demasiadas cousas que queríamos facer. E aí ti podías contar con deseñadores, con politólogos, podes seguir contando, porque xa estás metido na cousa, pero esa falta de traballo, esos traballos precarios nos que moitos se ven de repente venos abocados a ter que traballar en cousas que non lles gustaban e necesitaban seguir facendo, seguir traballando no seu, toda esa forza de traballo brutal que se concentrou tanto no 15M como despois canalizouse en outros partidos como en Podemos, se pos a traballar 8 horas diarias a toda a xente nunha cousa realmente que os deixe exhausto, de donde sacas o tempo? Non o pensaron. Colámonos sen darse conta, e realmente toda esa forza de traballo gratuita, increíble, foi causada polo propio sistema, foi xa esas mans coas crisis. E aquí estamos, non? Quedanos un cuarto de hora. Eu quería rematar coa intervención dos compañeros e as compañeras sobre os próximos retos, a un poquinho ver cal é a súa opinión de como deberíamos seguir a partir de ahora, pensando en cuestións que saíron aquí, como a complexidade, as contradiccións, como xestionamos a forma de participar. Eu penso que aquí
toca falar de feminización, tamén a política, e tamén máis a pouco, pois, xa vai ter tamén un momento que falar un poquinho desa forma de participar e demais, pero antes, se si alguén quere facer unha pequena intervención, é un... perfecto. Ola, eu quería reivindicar a voz da xente maior. Fai ilusión aquí presumir de maior, vale, porque os que levamos loitando moitos anos nos encontramos a veces un pouco desplazados, ¿no? É dicir, a xente que está ahora aparecendo e meténdose na nova política é xente nova. Eu estou cerca dos 60, quero dicir que xente de 40 para mí é novísima, claro. Entón, me encontro con que as cousas non naceron hai 3 anos, nin 5. Non, xa María mencionaba as loitas, eu veño de máis atrás. Eu me movín moito no mundo ecoloxista, non? Veño desa loita. E cando foi a acampada no Obradoiro, eu fun e sentíme así como moi descolocada, non? É dicir, que pinto veo aquí. Pero estive un par de días e tal, eu si traballo, non estou no paro, e entón si teño máis cousas que facer, non? Pero si quería reivindicar un pouco este papel da xente que levamos moitos anos currando, que formamos partidos que ninguén se enterou deles, non? Eu son de Espacio Ecosocialista, como algún de vos xa sabe. Entón, xa estábamos de antes, pero eu penso que sí, o que soubo facer Podemos foi aproveitar estas novas tecnoloxías que fixo que apareceran o esta loita ou esta pelexa en todos os sitios ao mesmo tempo, que isto foi o que sí se notou, non? Aquí en Galiza sí que xa tivemos conatos, non? De cousas que quixemos facer en común, montaxe, non? É dicir, xa fixemos cousiñas, pero non tivemos esa trascendencia, non? Que tivo Podemos, e penso que foi eso, pois, tiveron a sorte de aproveitar unha tecnoloxía, pois que igual outros non soubemos utilizar. Pero, insisto, tomo a palabra para reivindicar que a nova política non é a política da xente nova, sino unha forma diferente de facer política, non? Unha política que sea moi feminizada, por favor, con máis colaboración e menos competitividade, e era só isto, tomar esta palabra aquí. Perdón pola intervención. Como ainda vamos en tempo, se quisiera algunha intervención máis, estaría guai. Ben, primeiro de todo, obrigada a todos vos por o vosso esforzo para aquí contarnos e abrirvos a nós. O segundo, eu creo que por unha cuestión de xustiza poética, quero lembrar tamén que hai persoas que estiveron nas prazas e non acreditaron nese asalto ás institucións. Hai moita xente que participou nas prazas ou que viña de antes e que non acreditou exactamente nese asalto ás institucións. Eu creo que por unha cuestión de obrigación, sobre todo das persoas que están xestionando nos concellos agora mesmo, unha das promesas das responsabilidades que se espera desa xente é o que se falaba de abrir as institucións de par en par. Entón, a miña pregunta cara a vos, ou a miña reflexión é ese terceiro tempo das institucións ás prazas, como vai ser? Non? E tal vez ese é un dos retos que está propoñendo o compañeiro que está levando o acto. E simplemente un par de cousas para lembralo, e Toni sabe moi ben de que falo. Moita xente que estaba nas prazas cansa de non facer cousas, non montou un partido, montou unha cooperativa integral de consumo, asociou a centos ou milleiros de persoas e xa están vivindo ou intentando vivir dunha maneira que demostra que se pode vivir dunha maneira diferente, non? Un pouco máis alá. Eu, todos aquí e todas temos un pasado político, activista e tal, eu lembro unha cousa que me gustaría que lembráramos entre todas, que é a insumisión. Eu fui insumiso, fui xulgado por elo, non montamos un partido de insumisos. De feito, foi Aznar que invitou a mí, paradoxicamente. Quero dicir que hai moita máis política máis alá das institucións. E, lamentablemente, ás veces, eu entendo as grandes dificultades da xestión política.
é tremendo e sabedes a miña total solidaridade porque a xestión acaba con as enerxías das persoas. Obviamente foi falta enerxía das prazas, digamos, facendo forza desde abaixo, pero tamén as institucións hai que abrilas e iso da participación, pois claro, é un papel importantísimo porque tamén o dixo o Toni, que ás veces a sociedade agora mesmo non está preparada para según que debates, ou polo menos a nós non nos parece dunha maneira a un curto prazo, pois decirle a xente pois, que reflexionen según as, que cousas, non? Nosotros queríamos, pero no nos dejaron. Eso la gente no espera de nosotros eso.
La gente aquí vino a buscar otra cosa. Eso por un lado. Y por otro lado, compartir lo que se dijo en un programa que estuve mirando de Fort Apache, que no hablaban específicamente de nosotros, pero sí que nos vale, que es entender la realidad y entender que nosotros somos unos colados en el sistema. ¿Vale? Somos unos colados. Entonces, ¿qué es lo que tenemos que pensar? Tenemos que pensar qué hacer para después que nos vayamos, quede un germen que sirva para después. ¿Vale? Porque la gente se olvida rápidamente. Resulta que, a ver, nosotros crecimos por el descontento de la gente. Y mañana, si la cosa cambia, la gente se olvida rápidamente. No olvidemos que el partido más votado en este país es el Partido Popular, a pesar de todo. En Galicia, en este momento, ellos son los que están mejor posicionados. Tenemos líos nosotros, tenemos líos el PSOE. Y ellos no. Vale, hay que entender. Yo lo que pido, por favor, que no perdamos de vista la realidad que tenemos. Tenemos unas elecciones galegas a la vuelta de la esquina. ¿Qué es lo que vamos a hacer? ¿Cómo vamos a llegar? ¿Cómo vamos a llegar a ese señor que está en la aldea y que no entra en Instagram? ¿Cómo vamos a poder llegar a todas esas personas que no llegamos? Eso es lo que me parece. Entonces, creo que la forma o una de las formas es tener en cuenta que nosotros, cada uno de nosotros en su círculo más próximo, tenemos que ser agentes de cambio. Agentes de cambio en el pequeño circuito que nos rodea. Porque los muchos pequeños circuitos hacen un circuito más grande. No quiero monopolizar la palabra, muchas gracias. Hola, buenos días. A miña pregunta é moi concreta. Gustaríame saber, baixo vosso punto de vista, que deixamos no camiño das prazas ás institucións. Bueno, me rompes un pouco o peixe. Pero bueno, vamos a pasar un poquinho de tempo, igual dos minutinhos. Deixo vos dous, tres minutinhos a cada un, ideas un pouco fortes, tanto a pregunta que lanzou Patri, como os próximos retos, tanto na forma de construcción dos espacios, na forma de participar, ou que vos apeteza compartir un pouco a resposta a Patri, como construir os próximos pasos, para pechar, dous, tres minutinhos, por favor. Vale, Patri, penso que non son... Teño dous minutos, vou ir ao peche ao dereito, perdón. Para mí, de cara ao futuro, non esquecer que nos trouxo aquí, cando analizaba estes factores de éxito, era menos dogmatismo e menos rigidez. Non esquecer que aportacos ter un factor ilusionante en positivo, transmitir ilusión, transmitir expectativas de vida mellor son claves. A mí me gustaba moito aquel primeiro lema das europeas de Podemos, cando foi a última vez que votaches con ilusión. Ilusión era a palabra clave. Eu cando fixen un libro dun tema tan pouco seductor como é reducir o consumo, chamelle consumir menos, vivir mellor. Porque creo que vivir mellor era moi comercial. Penso que as persoas nos importa vivir mellor. Temos que ser comerciais, temos que apostar por ilusión, vida mellor, sen dogmatismo, sen amargura, seducindo, transmitindo esa alegría, ese prazer do cambio. Outra cosa é que temos que conquistar ese terreo de xogo do que agora fixose de moda esa palabra de hegemonía cultural, que é a vida cotiá. A vida cotiá é como nos, e aquí volvo a construir alternativas, como nos informamos todos os días. É moi duro poñer a radio FM e cabrearse con todas as emisoras. É moi duro. Entón, eu penso que temos que ter como mínimo un xornal en papel, é moi difícil porque é deficitario, unha tele en TDT moi cara, pero supoño que como reto, como movimento, teríamos que polo menos comenzar por unha radio en FM, non ter que escoitar carne cruda en internet, e ver, que decir, ter que ter algún medio de masas, non sei se podía ser unha radio FM. Máis alternativas, falaba con Claudia e con Xavi no camiño, na Coruña, que nos fai falta? Un centro social, non hai un espazo de encontro, non hai un espazo
do asociacionismo, un espazo de festa, cando tivemos que organizar un concerto, e xa, que malo pasamos, penando polos bares. Temos que ter espazos de encontro, do corpo, do afecto, onde atoparnos, onde celebrar, onde compartir. Ou se xa que as institucións teñen que favorecer medios de comunicación, teñen que impulsar. Ou favorecer que haxa espazos de encontro, teñen que favorecer e impulsar alternativas económicas. Porque cando consumimos, traballamos, vivimos, nos divertimos de outro xeito, aí nos quedamos pegados. Quer dizer, se traballamos en cooperativas, se consumimos a través, eso é músculo, que o día que saíamos das institucións temos un contrapoder, algo que nos engancha o cambio de maneira moi vital, moi algo que non se despega da pel, porque a miña filla, que teño unha filla de 7 anos, leva indo cada semana a cooperativa de consumo desde que naceu, ese é algo que leva con ela e que seguramente seguirá pegado a ela. Se soe votar, se soe participar políticamente, o día que baixo o suflé non nos quedará nada, non temos unha vida cotía que cambio, que diferente. Bueno, vou empezar pola última das preguntas que nos deixamos. Moitas cosas, supoño, pero o que deixamos foi a moita xente válida, víctima do desencanto. Tamén deixamos algún fardo, que non nos pasou nada por deixar polo camiño, pero todo o mundo é importante, todo o mundo é necesario. Esa xente sí que quedou, por eso temos que traballar o tema de o que se comentaba de como facer desde as institucións, como manter o contacto coa praza. Eu non sei como facelo, páseme moi ben o que acabas de comentar. Supoño que hai outras moitas pequenas cosas nas que temos que reflexionar, igual tamén temos que preguntar na praza. O sea, é algo tan simple como eso, preguntar como facelo a través deso, desos centros, desos lugares. O malo é que sempre, cando se forma ese tipo de centros, sempre acaban sendo un pouco guetos. O sabemos todos, o sea, a xente non se acaba de achegar, hai que buscar a forma de facer que todo o mundo, non solo nos mesmos, o sea, calquera, se poda sentirse atraído cara a esos lugares de reunión e podes poñer o que quere. Falábase de coherencia, imprescindible, vai ser moi difícil, sabemos que vai ser difícil mantela, moito. Como facelo? Recordándonos todo o rato, por eso necesitamos ese contacto constante, ese recordo, ese esclavo que levaba a César recordándole que era humano, o sea, necesitamos constantemente, a ser posible que non se son esclavos, necesitamos xente que nos recorde onde estamos. Para mí é fácil porque sigo estando no mesmo sitio, pero unha vez que estás nunha institución, si necesitas que te digan quen eres, que te recorden constantemente, hasta ser molestos, quen eres, de onde ves e onde vas volver. Porque é importante, que alcanzamos o ideal político, nos vamos a volver aos mesmos sitios. Non queremos quedarnos sempre na esfera da institución. E hai ese regreso, e cando regresas, se non sabes traballar coa tua xente, cando regresas, non se van querer ali. E ti queres volver á tua casa. Entón, igual por aí. Recordabas o tema da experiencia, é importante que reflexionemos sobre as cousas que se fixeron, moitas e moi boas. Se comentaba o tema dos insumisos, que foi un movimento, eu falei antes do tema, fixe un recorrido moi rápido, falei das manifestaciones en contra a guerra, non só das últimas, sino da primeira guerra do Golfo. Todo eso está aí, o movimento antimilitarista, que é algo moi importante, o movimento pola paz. Todo eso non podemos perderlo, está aí, son anos de traballos, hai partidos que traballaron e siguen traballando moito e moi ben, hai que saber traballar con partidos que incluso non estén con nos nas mismos líderes políticas, que non traballen xuntos nunha mesma marea, sabemos de como le queramos chamar, pero que van a ter, ainda así, os mesmos objetivos que nos. Hai que aprender a limar esas asperezas, hai que buscar como, ainda que non nos presentemos xuntos, si pasa e presentamos todos xuntos, sería maravilloso, pero ainda que cada un vayamos por un lado, temos objetivos comuns e hai que traballar neles. Non hai que esquecer que toda esa xente válida que está en outros lugares, a queremos para nos, a queremos traballando con nos nas institucións, porque dame o mesmo de que partido sea, o que me interesa é a tua experiencia e o que me podas aportar. Hai que aprender a non ser sectario. Eu non sei como vamos a facer todo eso, manter a coherencia, non sei se sectarios acordarnos o pasado, mirar cara o futuro, ni idea, pero temos que facelo.
que deixamos no camiño? Eu creo que sobre todo inocencia. De vez en cando eu falaba cos colegas, ahora estamos no camiño de chupar hostias. Sí. De repente vas levando puñetazos por un lado, por outro, y entonces vas perdendo inocencia. Pero eso non quere dicir que non nos teñamos que esforzar en non perder o contacto coa realidade. É vital e importante. Eu comparto cos que decían xente ahora en daí sentada, que sí que pasou no 15M, que parecía que era o alfa e o omega, non houbera nada antes e só en eso iba a acabar. E eso non pode ser. Comparto das políticas novas, que non teñen que estar só feitas por xente nova, sino por todas e todos. Feminizalo é importantísimo. O cambio vai ser da man das mulleres ou creo que non será. E sobre todo a mí me gusta decir, outro día pasaba no Facebook, que me incordiaba, me decían, pero tú eres de Podemos ou tú... Eu estou en Podemos, que non son de Podemos, que parece o mismo, pero non é igual. Entón, temos que ter os pés no suelo, utilizar as ferramentas que pouco a pouco a sociedade e a política nos dá para cambiar, para conseguir unha vida mellor, a ilusión, pero non podemos caer no juliganismo e perder a nosa realidade. Eu creo que é básico. Mark Twain decía que nunca nos equivocaremos cando fagamos o correcto. Temos que ter a xente ao noso lado para saber o que é o correcto, senón pode se nos ir a olla. Entón, a inteligencia colectiva é traballo en equipo. Pois para rematar, decidindo que somos intrusos dentro da institución, estamos circunstancialmente dentro da institución, espero que dentro de 4 anos ou dentro de 2 anos que sexa, ¿no?, cando saíamos dali, podamos realmente seguir sendo as mesmas persoas. Creo que para que as políticas non sexan realmente diferentes, temos que facer memoria, temos que reivindicar, recuperar e escoitar o que pasou antes, e que estivo antes que a nos, e que se fixo antes que a nos, inclusive os que estiveron nos 4 anos anteriores. É dicir, non todo o que se fixo antes está mal feito. E hai que facer memoria e hai que poñelo no papel. Creo tamén que para que as políticas sexan estructurais, non, como para que os cambios sexan reais, temos que non esquecer nunca que detrás de... Agora mesmo nas instituciones, bueno, sempre nas institucións, nos movimentos, hai persoas. Entón, somos persoas facendo cousas, non? Nos entramos no concello e xa había funcionarios e funcionarias aí, e cando nos vayamos van a seguir estando aí. Co cal hai que traballar con eles e con elas. Hai que traballar nese plano de cousas situándonos no mesmo nivel de importancia que serán esos espacios, esas políticas de participación para que a participación quede. Pero, si estructuralmente os funcionarios e as funcionarias non entenden estas novas lógicas de traballo e estas novas lógicas de funcionamento, entón non servirá de absolutamente nada todo este esforzo. Entón, traballar cos funcionarios, traballar coas persoas, en definitiva. E romper os compartimentos estancos. Romper os compartimentos estancos na institución. Me alegra moito que non te has falado eu tanto da institución, senón escoitar pues, a xente que non está na institución falando da institución como pues, do mesmo xito que eu falaría. Non caer niso que ao final estamos todo o rato lamentándonos. No? Pero é certo que dentro da institución sí que notas moito os compartimentos estancos dos servizos, non? Das concellerías, a concellería X, a concellería Y, y a falta de relación entre ellas nos pasa igual, nos movimentos, es decir, acabamos relacionándonos solo entre nos. Na arte, os artistas levan moitos anos facendo e reflexionando políticamente e temos que misturarnos e relacionarnos. Reivindico o corpo, reivindico as cousas que nos pasan co corpo, e cando falamos de que as cousas non perder o lugar onde vimos, eu diría non perder a noción e a sensación que nos deu a praza, que nos dá cando algo te gusta, cando algo te fai sentir ben, cando sientes que é un espacio onde podes estar. Ben, para min é unha sensación
física e reivindico esa fisicidade tamén da política. La palabra, estamos a 5 minutos fuera del tiempo. Solo darle, vamos a ver, Claudia ha dicho que en la institución sois unos intrusos. No sois, vamos, intrusos para nada, porque es lo que nosotros los coruñeses hemos querido. Es la primera vez, yo creo, que sentimos en el Ayuntamiento de Coruña como nuestro, de todos los coruñeses, que estamos contentísimos, felicísimos de que el Ayuntamiento sea nuestro y que dentro de 4 años esperemos que la cosa no cambie, porque si vienen los de antes estamos listos. Fantástica rematar. Dar las gracias a los compañeros y compañeras que participan en esta ponencia o público. Na siguiente mesa, en 10 minutinhos estamos haciendo mesa, como hemos de 5 minutos de descanso, de feminización da política para unha democracia radical, que esperamos. Me comentan que a xente que non se inscribiu na entrada, que por favor se inscriba, e tamén a xente que queira quedarse a comer en grupo, no espacio que vamos a ter para comer todas xuntas, pois que tamén se inscriba na entrada. Moitas gracias.